Ribeira celebrará o Día do Orgullo cunha fin de semana chea de actividades. Ana Lampón e Elena Rego serán homenaxeadas no acto institucional que se desenvolverá o 26 de xuño. O Concello de Ribeira ten preparada unha ampla programación para celebrar o Día do Orgullo LGBTI. O 26, 27 e 28 de xuño o municipio porá en valor e visibilizará o colectivo con diversas actividades. A nós nos enche de orgullo celebrar as persoas, pensen como pensen, sexan como sexan e sintan como sintan. As actividades arrancarán o venres co acto institucional que se desenvolverá na sala polivalente do Auditorio de Ribeira. Vai a ser cunha homenaxe a dúas mulleres que reflexan o que é ese orgullo de ser persona e de disfrutalo e de celebralo como son Ana Lampón Gude e Elena Rego Fernández. Son veciñas do noso municipio e a elas este ano lle queremos adicar este día do orgullo e no que nos sentimos orgullosos tamén do boas persoas que son. Haberá tamén o Festipops na Plaza do Concello que vai a ter lugar ás 8 da tarde, un festival organizado da man da Escola de Música Pops, que arrancará ás 8 da tarde do venres 26 na Praza do Concello. O sábado as rúas estarán dinamizadas e pola noite haberá 2 concertos. Na Porta do Sol, a primeira con Silvia Superstars ás 8 da tarde e a segunda xa coas ben coñecidas nesta casa como son as Broken Pitch, que estarán actuando ás 10:30 da noite. O domingo 28 vaise a facer unha sesión vermú con Dani DJ, unha sesión vermú que vai orientada a todos esos temas dos anos 80 e 90 da movida e que vai a estar deleitándonos coa súa música no Parque García Ballón. Ese domingo ás 9 da noite haberá cine na rúa coa proxección de Elisa e Marcela na Praza do Concello. E o 5 de xullo pecharase a programación co concerto de grandes iconas da Orquestra Sons, para o que quedan moi poucas entradas. Dende o Concello de Ribeira, a través do CIN, tamén nos adherimos, como fixemos anos atrás, a campaña da Diputación, tamén a campaña que ten, en este caso, con motivo do gallo do LGTBI, a Xunta de Galicia. E, bueno, nada máis agradecer ás dúas institucións todo o que nos aportan e nada, que sea un fin de semana para disfrutar, para reivindicar e para celebrar con orgullo en Ribeira.